¿Y tú ves tu primo? ¿Dónde está? ¿O no vino? Ah, ya sabía yo que tenía que estar aquí. Bueno, pues vamos a ver. ¿Qué me quieren preguntar? A ver, ay, qué niñas más chulas estas, Dios mío. Mire, señora Modesta, ¿sabe o que quieren saber estos nenos? ¿Qué quieren Como saber? estamos co tema da tradición oral, claro, eles pensan que antes había televisión, sei que todos aprendían. Ah, no, por Dios, E para resulta nada. que non, que antes o que facían eran as persoas maiores contabanlle os máis novos as lendas, os contos, Contos. hasta aprendían os xogos de como rifar ou como saltar a comba. Claro. Todos esos xogos se aprendían e se pensaban Sí, que sí. Estos nenos non saben nada disso. Nada, porque mira, ¿qué fillina? Sabes saltar a comba? É como cantas cando saltas a comba, como cabe que xogo. No, ya, pero hay que hacer 3, 2, luna se ve, la luna se mira al bien, miras el tren. Pues vamos a ver, mira, antes no había ni televisión, ni siquiera había luz. Nós vivíamos na paradela e non había luz. A luz vin depois no 52 ou 53. Mira ti, non había luz. Entón, de noite, non había cambio de hora. Ustedes iso non entenden. Os maiores, sí. Cambian unha hora, levamos 2 horas con o sol, pois adiantada. Bien, ás 5 da tarde era noite no mes de San Martiño, que é de noviembre. Chamábase, mira, o mes de outubro, o mes de San Martiño, porque era o San Martiño de Moaña, e chamábase, entre nós chamábase o mes de San Martiño, pero era o mes de noviembre. E logo o mes de Navidad, que é o mes de diciembre, pero chamábamos a Navidad porque era a Navidad. Entón os vellos, como non sabían máis, porque eu daquela non era velha, que era unha niña, como a vos, máis ou menos, pero non sabía nada. Contaban os contos, nosas nais, mi madriña contaban os contos de trasgos, de meixas, que andaban de noite, que levaban os nenos, se non dormían. Ah, la gente va a camiña. Mira, ti que medo tiñamos que eu, tiñamos que tiña que estaban debaixo da cama esa xente que levaba os rapazes. Mira que medo nos puñan, porque ni siquiera sabían contar un conto para non ter medo. Non é así, porque non debían puñerlle medo aos nenos, pero puñanos. E cuidadiño, ainda que me leves un cañoto, non coller, deixalo aí, que pode ser un trasgo. Onde un trasgo, un vestido de cañoto. Pois, pero elas enseñaban o que sabían, non había nada. Entón, como era a noite todo, mira, facíase o caldo a noite, andábase co forno a noite, todo de noite, porque había que traballar, non sabes? Entón, íbase de noite, e a amor do lume contábamos os contos, e nós escoitábamos moi ben, e xa creíamos todo, cuidadiño. Unha vez, acórdame que unha tía miña que chamaban Dolores, pois contounos un conto de que había unha muller moi boa, moi boiña, unha moza, moi boiña, e que había un home moi malo. Entón aquela moza non quería aquel mozo, e como non quería, pois fixolle moito daño, que levantou de calunias, fixolle un montón de daño. Entón, unha vez pola tarde viñeron 4 leóns do inferno, eran demos, que eran leóns, e partiron en 4 partes e levaron dereito para o inferno, por facer daño. Mira ti, nós tiñamos máis medo de recollíamos máis, porque sempre pensábamos naquilo, que era unha mentira, era un conto, pero era unha mentira, todos tiñamos medo, non? Entonces, é cando nos enseñaban a religión. Mira, fíjate ben. Enseñábanos a religión, mira, hai que confesarse, comulgar, facer un montón de cousas. Resulta que cando nos, se nos decides todos os pecados, todos cantos hai. Se nos decides todos os pecados,
Depois, cando vai a escalar, se levan direitinhos para o inferno, non saben hacer. Conforme estades na cama, seguís así direitinho. Está direitinho, veñen os vemos, e ese problema non saben hacer todo. Collíamos, con tanto medo que nos dicían, Mira, había, sabes o que había de verdad? Era moito perro rabioso daqui. Despois da guerra, hubo unha peste que adolecían moitos perros, moitísimos. Entón, así que aullaba, sentías aullar un perro de noite, se dixía, ui, debe de haber algún perro rabioso, non deixes de chegar a ningún can a vos, cuidadinho, ou tiradelle pedras ou facer o que coidades, pero cuidadinho. E os rapaces, en vez de non ter medo, tiñan máis, porque non sabían contar os contos, non era verdad. Señor, non era verdad, non había tanta cousa, foi pasada que era así. E saltábamos á comba, e facíamos unha rueda, andábamos a unha rueda, que cando marchían, mira, hai 75 anos, que non xogo eu ese xogo, Os temos que xogar ese xogo. A ver, que é eso? Bueno, pois non había, nin había radios, nin había luz, nin había televisión. E se querías unha muñeca tiñas que facela ti, de cana, dun corozo, enviabas uns trapiños e facías a túa maneira. Porque non había muñecas. Mi mamá quería unha muñeca, aquela que día unha Nancy, unha da outra. E lo tenéis todo. Os son desperdicísimos, os nenos. Mi abuelo había tenido una muñeca, pero su abuelo y su madre le hicieron muñeca de juguete, compró, le hizo la muñeca, pero se la cabeza. Claro! Entón, pero mira, eu, unha vez como eu a min gustabanme moito as muñecas, ainda me gustan os que son unha bella, me gustan un montón as muñecas. Pois fíjate ben, fixen unha muñeca, mira, fixen dous cousiños así, dúas bolsiñas así de lana, metinlle lana por dentro, e fixen así dúas cousiñas así. Eran as patiñas, as perniñas dela. E logo fixen outras dúas, eran os braciños. E fixen unha boliña e puxenha na cabeza. Pero resulta que lle pasaba esa muñequiña, tiña un corpo e tal, pero non me medraba. Entón iso non podía ser, porque os nenos medran, aquela muñeca tiña que medrar. E sabes que lle facía? Botáballe pola barriga, encanáballe un aneco de terra. E cada vez medraba-me máis, chegou a ser así de larga. Pero non me medraron nunca. Quedan todos pequeniños igual, pero medraba pura, que esa boa era. Mira que grande, chegou a ser que é por aí de baixo. Chegou a crescer. E esse non. Queren aquela grande de cuerda pala, sí. Queren aquel coche que dirigible, sí. Queren un avión que vou, o meu neto ten avión que van por o aire como de todo. Mira, como que non? De todo. Pensan que esta vida que é como aquel descalcinho, ai, tenxe, sei que nós tiñamos estes zapatinhos tão bons. Non tuveras medo, nin pulos tan rojo. Nin o día de San Bartolomeu nos daban unhas zapatinhas de San Bartolomeu. E agora mira, aquí. Ten os meninos. Claro, todos teñen que... Xa os mirei, e agora xa podes estar dietiños, ven? Non sei que queres preguntar ali. A ver, o que queres preguntarte, ven? A mí mi abuela cuando era pequeña solo tenía una muñeca y los hermanos de mi abuela tenían que compartir la muñeca con ella. Ah, compartían, claro, pero había que compartir, pero eu tiña unha irmán que non quería as muñecas. E en sí queimou aquel. Sí, non quería as muñecas. Non lle cortaban as muñecas, non lle cortaban as flores, non lle cortaban as plantas, era un tempo coronado.
de todo canto había, cosían, sempre un costureiro moitos anos. Pero, en verdad, ela non lle cortaba ninguna cousa de enredo, nada. Ni unha flor, ni unha planta, que é raro que unha muller nin unha planta. Pois non lle cortaba. Pero aparte das monecas, a que xogaban? Así cando se xuntaban todos? Pois cando íbamos a enredar, que se chamaba iso, xuntábamos nunha encurcillada, e facíamos un xogo, xogábamos á roda. Á roda. Vos xogastes a roda? Xogastes a roda vos? Nunca xogastes á roda? E como cantades? Cando xogades a roda, como cantades? Dale pan de canela. Antes se xogabas así, mira. A la rueda, rueda de pan de canela. Dame un chavito, me voy a la escuela. Si no quieres ir. Échate a dormir, porque non se pode dicir vaite a dormir, se non castejaba tu profesor. E vos sabedes? Pero vamos a ver, señora Modesta dixo que cando saltaba a corda cantaba unha canción. E vos sabedes cancións de saltar a corda? Sí que saben, os de segundo saben. A ver, cuál é? As de segundo saben, sí. E as de terceiro e cuarto tamén A saben. ver, quen sabe cantar unha canción de cando se xogaba a corda? A ver, como cantades esa? A ver, Nayara, a de cuarto, como cantades? Saben moitas. A ver, Non se vos ocurre ninguna. a ver, Bueno. enseñadelle vos tamén, a ver. Claro, Pois a ver, pues a ver. Al viento colorado, azul y verde, la señorita Tania pasa de ti. No te sepamos quién es mi novio, Lo que sé. es un pimpollo cara de pollo. Rey, ¿cuántos años viviré? No, pero ese no era de saltar la cuerda. Ese era cuando el cuclillo cantaba. Cucu, que ahora no lo hay, no se escucha. Decíase, cucu rey, cantos anos vivirei. Entón, cada cucu, non sabía, o cucu que o mellor cantaba 3 ou 4, o mellor cantaba 100. Entón, cantaba, vivir de nada, vivía sin nada, pero pouco non vivir nada. Entonces, tamén había, de cando as mozas, cando eran las chavalitas, dicían, cucu rei, rabo de escoba, cuántos anos faltan pa miña boda? Ai, debíamos ver una Ou máis. 80. 85, será? 80. Mira, había comba, que saltaba a comba, A ver, escuchad un poquillo. dos y una se ve, la luna se salta, bien verás el tren. Se saltabas ben, mirabas o tren, salías e deixabas o sitio para outro. E logo entraba, había compañías, ao mellor entrábamos 2 xuntas. Tiñes que saber entrar na corda, a corda andando sempre, sin saber entrar nela. Entón, despois veu un que lle chamaba na Joma, pero eso xa é unha moda. Sí, non é, iso xa é de moi certo. E despois facíamos a roda a roda, que era moi bonito. Se cantaba a roda, non sabe? Pois facíamos unha roda, mira, agora vamos a ver. Unhas poucas nenas, que facemos unha roda aquí e facemos como antes, sabes? A ver, nenas de terceiro. As nenas de terceiro que veñan para aquí, por favor. As nenas de terceiro. E os nenos tamén poden, Os nenos tamén poden. A ver, todo terceiro. Celia, ti tamén, veña. E os
los nenos tamén o digo, venga. Venga, nenos e nenas, non? Celia, por que lloras? ¿Qué pasa algo? ¿Estás afónica? Tengo... Ah, vale, deja. ¿Qué pasa? A ver, vamos a ver, bueno, vayan hacia la venga, a ver. Estando, mirad con ejemplo. Estando fiando, como una roquiña rula, Escoltade. Fun a ver quen era rula, venho a vender ovos rula, venho a vender quero uma ralinha rula, quero uma a ralinha escapou, é mais um vidinho, rula, é mais um vidinho. Ai, minha desgraça, ai, minha desgraça, ai, desgraça, minha mírala pobre, de estar na esquina, rula, E aí estábamos de terceiro. Sí, que ela... Ah, pero no es de eso que saltar. Pero no es así. Saltaba así. A la barca, claro, si subía cuando decía 1, 2, 3, subía la nueva. Martiño, ¿qué querías preguntar? Para de cosillas, por favor. ¿Qué querías preguntar algo? A ver, ¿Qué querías preguntar? sí. Bueno, pregúntame de piquiña, porque también se puso bonita. ¿Cómo? 83. Soy una vieja viejita, ¿no? Parece unha rara a memoria que ten en as Cando teña que... Non, cando teña un pouco máis bella, porque seguramente que eu non quería chegar alá, pero a mellor eu quería conectar, xa está. E mamar así como cabeza. Sí. Os vellos, pois mira, ti que non servimos para nada. Ai, sí, Non aprenden nada que non se... A ver, pregúntase por aí. a ver. Qué bonito. En el 1925, el día 13 de marzo. Claro, bueno, yo soy muy mayor que tu abuela. Pues yo nací el año 25.
que un martes a la 1 de la tarde, que viene a ser a las 13 horas, y dicen que están malos, hacer en un martes, y todo esto, pues yo tengo la suerte de un caballo. A ver, pregúntame. Cuando Caña se dijo Claro, porque él ha dicho, en 83, que fixete unha rima, claro. Ay, no, 83, eu dixen 83. Por eso rimou, ¿cuántos anos? Tiña 83. Claro que sí, es que como no, mire como saben que rima. A ver, Xulia. A ver, que máis? A ver, cal é outra que me... Por aquí. ¿Qué te gusta hacer? Pues mira, filliña, a mí a única cousa que ahora me gusta facer é ensiñar aos nenos a que vayan ben, que estudien, porque é o mellor que pode haber nesta vida é estudiar. Que saquen boas notas porque que contentos van inflar. Cando un neno leva as notas ben, mamá, mamá, ai que ben, filliño, que ben, é unha maravilla. Mentras que se non levas as notas ben, xa tes medo de enseñarlle a mamá. Porque algo hai que non está ben. Así que ese é o mellor que pode haber. Antes, a estes señores que hoxe lle chamades profesores e profesoras, chamábanse maestros. Ai, señor maestro, mire, señor maestro. Así. Non era como agora. Agora os nenos saben un montón. E hai que ser educado. Todo canto vos pode enseñar un profesor ou unha profesora é bo para vos ao largo da vida. Mira, ¿qué pequeña? Mi abuela cuando iba a la escuela siempre tenía a la maestra porque le puso la mano. Ah, porque antes no era como ahora. Ahora el profesor no pega. No, ahora el profesor no pega. Pero antes, mira, yo tengo un hijo. Tengo más, pero uno me vino con una oreja rota a casa. Y yo fui junto a la profesora y le avisé que fuera la última vez que le pegara así a mi niño. Yo tiene madre y padre para llamarle, ir allí y corregir a mi hijo. Yo tengo que corregirlo yo. Se lo corrijo ese, no quiero corregirlo. No quiero que le falte a nadie. ¿Entiendes? Antes la profesora, mira, agarraba hasta el mío. Cuando ella sentaba así como una burla. Os profesores son nice. E os profesores son pais, mira, isso não se vai, menina, porque rimos lá, não. Antes da minha uma turra que matava me Bueno, este tamén es verdad. No, eu sei que berran, pero não lhe berran. Pero não lhe berran. É antes, não, pero quando um pai iba levar um neno à escola, mira, uma vez estava eu, os meus nenos, que eu sempre fui a levá-los à escola, eu. Bueno, pues mira, estaba eu con menos chegou un cuñado meu, con os fillos, un traía pola man e outro viña de traseiro. E viña, mira, a ver, Don Antonio, chamaban yo ao maestro, Don Antonio, trae estes dous lobos, que non queren aprender a nada, que daqui que da lá, e me enseño, é que corro o sangre. Así, a miña vista. A miña vista, un cuñado meu. Eu, cando fui para a casa, deixando o neno na escola, eu dixen ao profesor, mira, enquanto un dos meus fillos lhe falta o respeto ou non lle obedeza no que usted lle enseña, usted non ten máis que chamarme a mí. Se veño aquí, esa mirará como ele obedecerá. Gracias a Dios non me fixo falta. Pero, porque claro, a ninguna nai lle gusta que lle peguen os fillos, non? A ninguna nai. Pero eu tampouco me gusta que o meu fillo se envalentone e maltrata ao profesor. Entendes? Tampouco me gusta. Entón, eu dixen, se non, usted me avisa, eu vou ali,
é cuidadinha. Cuidadinha muito pouco, eu meu cuidado é ter muitíssimo cuidado, porque este rádio, eu. Pero o professor tem que ser muito professor, é pouquinho pai, e a professora do mesmo calibre, pero o pai tem que ser muito pai, é algo professor. E isso é o que se perdeu. Había onde era Señora Modesta, había ¿Qué? Ay, qué pecado mortal. Que informática me falas? Dicen que tens que saber ler e escribir, e mire, mil son 120 mitad de estos profesores, porque non sabían que era. Porque mire, eu estive 3 meses na escuela, 2 horas cada noite. De noite. E iba da Paradela á Praja. O que sabe a Paradela, sabe onde queda a Praja. Bueno, pois había un home na Praja que se chamaba Benito de Abreu. Aquel home dábanos as coliñas. Pero non, na casa de meu pai, tan pronto como aprendemos a falar, xa nos enseñou a ler. Cando eu fui para a escuela, xa leía. Pero leíamos letra de forma, de escribir nada. Escribir nosso pai non nos enseñou. Porque xa depois xa non nos enseñaba nada, porque había que trabalhar. Entón, íbamos á escuela de noite lá, e eu fui. Empecé o 13 de noviembre, 2 horas, de 7 a 9.